eu vexo un libro un pouco tenebroso, María. Moita cabaza, hai moitos vestidos de negro. A ver, así a primeira vista pode parecer así un libro de medo, pero é todo o contrario. Se digo que é moi divertido, ten así algo de misterio, pero sobre todo é divertido. A protagonista é Amelia Fang. E Amelia Fang é unha vampira de 10 anos que vive en Nocturnia cos seus pais, que son a condesa Frigoleta e o conde Drake. E a súa familia leva moitísimas décadas organizando unha vez ao ano o baile barbárico, que é o, digamos, o evento anual que hai en Nocturnia. E invitan só os seres máis abominables e monstruosos que hai en Nocturnia. Pero cal é o problema? Que non invitan a ninguén da idade de Amelia. E entón ela aburrese moitísimo, ten que ir, porque ten que aprender, claro, porque é algo que vai ter que seguir, ¿no?, facendo ela, pero aburrese. Entón, este ano hai algo diferente, e é que vai ir o príncipe Tufón, a pesar de que un neno así, bueno, un pouco caprichoso, como, digamos. Como é o principiño. Pero bueno, os millores amigos de Amelia son unha cabaza, que se chama Polpiña, a Morte, e unha raza así un pouco rara de yetis, non? E neste baile barbárico, pois este príncipe Tufón vai a secuestrar a Polpiña. O cal fai que Amelia teña que trazar un plan aí, bueno, un pouco especial. Xa decía eu que a min o principiño este non me gustaba moito. Para intentar liberala, non? Pero xa che digo, non, é de medo, é ao contrario, é unha historia moi divertida. Entón temos unha historia divertida, ademais para lectores, xa, para nenos sí, que xa len, porque sí, hai texto, no, ainda que está sí, moi ben ilustrado, sí, os personaxes presentan o tal como describen. A partir de 8 ou 9 anos, depende, xa estamos no de sempre, depende. Entonces, como lean. Fantasía, fantásticos, parece de medo, pero ao final é unha aventura divertida. Que seguramente haxa máis, Porque a autora ten máis escrita, esta é a primeira que se traduce ao galego, pero ten máis aventuras. E Amelia Fang, pois xa saben, unha heroína, podemos decir. Unha vampira heroína. Vampira heroína, pois xa saben, empecen con este que parece ser que vai haber máis.